Fin de semana cargado de fútbol base no Barbanza. Os torneos da Copa Sálvora, Crocha e Noia protagonizaron a actividade futbolística dos máis pequenos da comarca. A fieiteira vesteuse de gala para acoller unha nova edición da Copa Sálvora. Esta fin de semana disputáronse os partidos das categorías Prebenxamín, Benxamín e Cadete. Un torneo que aglutinou a grandes equipos da contorna e da zona de Santiago. Equipos buenos como Montañeros, Mosteiro, Oroso, Conso, Ribeira, Carreira, Oleiros, muchos equipos de todas clases. Los equipos cada día del Barbanza van mejorando en nivel, cada día tienen más nivel que antes y bueno, eso se nota en los entrenadores que están más preparados y los clubs que exigen más. A categoría Prebenxamín levouna o Victoria derrotando na final o Oroso. A de Benxamín quedou na casa derrotando o Cidade de Ribeira o Atlético Oleiros no partido polo título. En Alevíns, o premio marchou para Santiago da man do Conxo. Moi ben, estamos este ano tivemos moitos equipos, a verdade que máis que nunca en algunha categoría, tivemos que hai que reaxustar horarios, pero bueno, o torneo estáse como cada ano, eu creo que cada ano vai estando moi ben, non temos queixa ningunha, a xente pais e xente do club que colabora, que é o que necesitamos, porque ao final o torneo realmente é hoxe, pero nós levamos xa un mes preparando o torneo e moi ben, moi ben. No concello veciño da Pobra acolleron outro torneo con grandes equipos. O Crocha Balompé celebrou no Campo da Alta a 11ª edición do seu torneo de fútbol base con presencia de grandes conxuntos. Bueno, pois o torneo, xa estades vendo aquí o ambiente que temos, a verdade é ano tras ano é un tremendo éxito, porque sempre as gradas do Estadio da Alta están ategadas de xente. Estamos co primeiro día de competición, onde están as categorías Prebenxamín e Benxamín, e mañán completaremos cas categorías Biberón e Alevín. A verdade, moita afluencia de público, xa non se pode ni sequera casi nin aparcar por aquí, a verdade, un éxito ano tras ano. E hai moito nivel, a verdade, eu de momento, polo que estou vendo, sobre todo Valmiñor, o Ural, como sempre, que son equipos que veñen ano tras ano, pois están facendo moi ben, tamén a Escola de Fútbol de Silleda na categoría Benxamín está despuntando, e bueno, tamén os equipos do Barbanza pois están facendo o mellor posible a súa trayectoria no torneo. Ainda temos aí algún equipo en liza, temos o Porto do Son, está xogando ahora mismo, e algún equipiño máis, e tamén, neste caso, o Croxa de Poniente, que está xogando ahora unha das semifinais de consolación. A comarca tamén estivo presente no torneo, aínda que non puideron facer fronte aos equipos foráneos. Bueno, do Barbanza, a verdade, están aí ahora os equipos aquí loitando, pero bueno, a verdade, neste momento o Aguiño está destacando un pouquiño, pero a verdade, este ano os equipos un pouquiño máis de fora da zona do Barbanza levan un pouquiño a dianteira sobre os equipos da zona do Barbanza. E o terceiro, pero non menos importante torneo da fin de semana foi o organizado polo Noia no Julio Mato. A nómina de equipos foi semellante á das outras competicións. Bueno, pois o torneo de momento está indo moi ben, todo máis ou menos como esperábamos, hai unha boa afluencia de xente, de equipos e tal, é perfecto. Temos un pouco de todo, equipos de aquí da comarca, equipos que veñen de fora como Montañeros, ven o Lalín, que é da zona do Deza, e tal, cada vez estamos tendo un pouquiño máis de participación así de equipos de fora e tal. Os protagonistas foron tamén os máis cativos das escolas deportivas, resaltando sobre o resto o Lalín, con grandes resultados contra os seus rivais. Pois dentro da categoría de Prebenxamín estaba claro que despuntou o Lalín. Xa na fase de clasificación con partidos de 8-0 e así ao final tamén se levaron o campeonato. Houbo tamén boa presencia de clubes da comarca que tiveron que facer fronte a grandes rivais. O que pasa é que é moi difícil despois chegar aí arriba. En estas categorías, sí, despuntan e tal, pero despois